41 mulleres asasinadas no que vai de ano, 23 menores orfas, 1074 crimes machistas dende 2003, e non son todos. Hai moitos máis que non figuran nas listas oficiais do Estado. Cada 15 segundos unha muller é agredida no mundo. Son algúns dos datos que trazan a magnitude da lacra. Así comezou o manifesto institucional do Día da Eliminación da Violencia contra a Muller, un discurso no que a xornalista Sara Vila se converteu no altofalante de todas as mulleres e no que reivindicou algo tan sinxelo como o seu dereito a vivir. Para min foi unha honra e tamén unha responsabilidade, porque eu quería representar a todas as mulleres, porque todas dun xeito ou do outro padecemos violencia. É certo que unhas están en situación de moita máis vulnerabilidade que outras, bueno, claro, hai que reflectir esas situacións máis graves, pero tamén decatarnos de que a violencia está no noso día a día en todas partes, porque forma parte do sistema no que vivimos, porque vivimos nun mundo que é machista. Dous foron os piares fundamentais deste manifesto. Por unha banda, a importancia da educación para previr comportamentos machistas na nosa sociedade e, por outro lado, a necesidade de que todos os homes se involucren para loitar contra esta lacra. Non só necesitamos educar os nenos, necesitamos reeducarnos nós tamén como adultos, e tamén para ofrecerlles modelos aos nenos e ás nenas de convivencia non tóxica, de parellas igualitarias, nas que o maltrato non forma parte da ecuación. Queremos vivir en paz, ese foi o grito principal deste 25N, pero para conseguilo é esencial tamén a implicación e o compromiso de todas as administracións. Ás veces este tema está moito na xenda, pero de cara a dar discursos ou a crear eslogans, pero despois non hai ferramentas, non? Pois iso, nos procesos xudiciais ou este tipo de situacións nas que as mulleres seguen estando desprotegidas en moitas ocasións. Entón, pois, hai unha solución para ir camiñando neste sentido, non? Da igualdade, que é poñer cartos. É moi fácil poñer cartos e ferramentas para que a protección funcione. Neste 25N non houbo minutos de silencio e as rúas tampouco se encheron de xente pedindo a eliminación da violencia contra a muller. Pero con este manifesto, Sara Vila quiso deixar claro que todos os pontevedreses deben estar unidos para poñer fin á violencia machista. Por nós, polas que virán e polas que xa non están, non á violencia machista.